Ola, compañeiros e compañeiras. Nós somos a clase de terceiro e imos falar un pouquiño sobre o ballet. Leire, ti viches algunha vez unha representación de ballet? Si, vi unha película, uns nenos bailaban ballet. Pois igual que Leire, case todo o público viches algunha representación desta danza, sexa na televisión ou sobre un escenario. Leire, que che parece se lle decimos ao público o moito que sabemos sobre o ballet? Me parece ben, non? Pois comencemos. Ola, eu son Andrea e os vou explicar o ballet ou danza clásica. O ballet ou danza clásica é un xénero dramático, cuxa acción se representa por medio de pantomimas e danzas, e tamén o nome específico dado a unha forma concreta de danza e a súa técnica. Segundos as épocas, os países e as correntes, o espectáculo coreográfico poden incluir, ademais de danza e música, de orquestra ou coral, mímica, textos decorados e maquinaria. Tamén se utiliza o termo ballet para designar a peza musical composta a posta para que sexa interpretada por medio da danza. O ballet está considerado unha das artes escénicas máis fermosas do mundo. Agora, o meu compañeiro Javi nos vai seguir explicando cousas sobre o ballet. Adiante, Javi! O ballet existe en tanto que é unha peza autónoma, pero podes intercalar entre escenas dunha ópera ou dunha obra de teatro. Agora Xiana vai falarnos do ballet cómico da raíña. Adelante, Xiana. Durante o reinado de Lois Xe, o ballet cortesán o seu pleno apoxeo. É a época dos balletes mitolóxicos intercalados. Con outros burlescos, algúns dos máis coñecidos deste o período foron o Triunfo de Minerva, ballet da Biboada das Fabadas do Bosque. Guille, ti que sabes do ballet cortesán? Catarina Medici, soberana florentina, amenta das festas e da arte. Chegou a Francia para casar con Enrique Elle. Con ela levou numerosos artistas, músicos e mestres de danza, todos eles italianos. Catalina producira en 1572 e en 1573 tralou a morte do seu primogénito e do seu marido, dous dos precursores do ballet corte ou cortesán. José, continúa ti que sei que sabes moito. A Academia Francesa do Ballet. Luís XIV, o tamén chamado Rei Sol, foi un grande aficionado á danza. El mesmo chegou a practicala debido a este gusto pola danza. Promoveu a fundación da Academia Real de Danza, a primeira en desenvolver a arte do ballet clásico, que abriría as súas portas en 1661. Algúns autores consideran esta data como o punto de partida do ballet. Nesta época, o ballet empezaba a se popularizar no resto de Europa. Creáronse compañías en Londres, Viena e Italia. Agora a miña compañeira Lucía vai se poñer romántica e vai vos falar sobre o ballet romántico. Con o novo movemento, a participación das bailarinas cobra especial relevancia, sustituindo os bailarins masculinos predominantes ata a data. Os partenáis masculinos serven para apoiar a bailarina e facer de portadores. O equilibrio, as pás de Deus e as elevacións poñen en relevo as novas calidades técnicas. A palabra clásico fai a súa aparición cos ballet ruses en 1910, palabra que se acompañará para sempre a danza. Agora vai a ir Anxo, que nos vai a explicar o ballet romántico. O romanticismo é un movimento artístico que
que tivo lugar entre o século XVIII ao século XIX. Co romanticismo tomouse o ballet como un bo medio da manifestación da nova ideoloxía. De acordo con este momento, moitas das obras trataban da cultura popular de cada país e caracterizouse por a introducción do poité, que danzar sobre a punta dos pelos. É o que me gustaría facer a min agora. E o dominio das bailarinas, cos tutus máis longos e vaporosos, que exemplificaban suavidade, delicadeza e maior espiritualidade. Nora, continúa. O ballet no século XX. Tras un período de estancamento, o ballet recobrou forzas no período de entreguerras, especialmente en Alemania. Uns dos bailaríns máis famosos neste período foron Martha Graham, Rudolf Nureyev, etc. A continuación irá Simón, que nos explicará o ballet actual. Na segunda metade do século XX, o principal foco do ballet volve a ser Rusia. Esta vez baixo o réxime soviético. Na chegada das obras rusas, o occidente impresionou pola súa expresividade e técnica. Algúns coreógrafos e bailaríns máis destacados nesta etapa foron Rudolf Nureyev e Natalia Makarova. Ainda o ballet clásico segue moi activo e non deixou de innovar e de crear novas formas de expresión artística. Paula continúa contándonos curiosidades sobre o ballet. Historia do ballet. Os primeiros antecedentes do ballet sitúanse nas cortes dos reis de España e Portugal e logo na Italia do Renacemento. Non obstante, adóitase tomar 1571 como data do seu comezo ou a representación do ballet cómico da raíña de Francia. O primeiro que combina nunha unidade música e ballet desa época. Uxía, podes falar sobre o ballet ruso? A finais do século XIX, Rusia converteuse nun dos maiores centros do ballet europeo. En parte, grazas ao coreógrafo francés Martins Petipa, que foi nomeado director do ballet imperial ruso e dotou da obra de Chaitsky, como a Bela Dorminte, o Lago dos Cisnes e o Quebranoces. Neste período sitúase o inicio da danza moderna. O meu amigo Martín está moi ilusionado por explicarvos as características do ballet no século XIX. O ballet no século XIX, o ballet intercalado inserido nunha ópera específico nunha arte lírica francesa, como reflicten as representacións das tragedias líricas de Lili e de Romeo, a reforma de Naverde, o ballet clásico de acción e incluso as de Gluck. O ballet moderno comprende sucesión de episodios que se encadean de maneira continua. A principios do século XX, a estrea de 1913, a consagración da primavera, con música de Igor Stravinsky e coreografía de Nijinsky, montaron un dos maiores escándalos da historia, da música e da danza. Uxía, xa rematamos. Que peniña, xa rematou. A menos que durara un poquinho máis, non é xusto. Tranquilo, Uxía, que para ano que ven estes nenos e nenas de terceiro van vir con cousas moito máis interesantes. A clase terceira está moi agradecida Por estar tan atentos e tan caladiños. Moito chiquiño.